Boas amigos, benvidos a un novo vídeo de Dentalk. Son o Dr. Simón Pardiñas, especialista en cirurxía, implantoloxía e periodoncia. Hoxe vamos a falar da relación que ten a boca co resto do corpo. Moitas enfermidades empezan na boca, infartos, diabetes, derrames cerebrais e outras enfermidades comúns poden ter a súa orixe na boca. Son moitos os estudos que conclúen a estreita relación que gardan as enfermidades dentais con problemas de saúde no resto do corpo. Os patóxenos e bacterias atopadas na boca non só poden provocar cancro oral, enfermidades das xengivas, perda de dentes, caries ou mal alento, senón que tamén están relacionados con outro tipo de enfermidades, como a artrite, a diabetes, o ataque ao corazón, Alzheimer e derrames cerebrais. Moitos problemas médicos teñen a súa orixe e prevención na boca. Calquera inflamación na boca repercute ao resto do corpo. A inflamación de tecidos pode ser a causa de problemas cardíacos, artrite reumatoide e infartos, entre outros. Por exemplo, un infarto cardíaco pode estar provocado por unha inflamación producida por patóxenos que están, a súa vez, estreitamente relacionados coas enfermidades periodontais ou coas bacterias presentes nas caries. É que nos patóxenos que causan a periodontite destrúen primeiro os tecidos da boca para despois propagarse polo resto do corpo a través do fluxo sanguíneo, podendo provocar unha infección nun xeonllo ou mesmo no corazón. Esta enfermidade tamén está conectada coa diabetes, xa que as bacterias da boca que a causan tamén poden provocar que o noso corpo reaccione peor á insulina, un síntoma propio da diabetes tipo 2. A mellor solución para evitar posibles enfermidades da boca é a prevención e a hixiene. É aconsellable lavar os dentes despois de cada comida, incluindo na hixiene diaria o uso de fío dental e colutorios. Da mesma forma, é aconsellable acudir con frecuencia ao dentista para controlar regularmente o estado dos nosos dentes e xengivas.